Como as que están nas aulas, comezamos a primeira charla do segundo día das xornadas ao son da realidade e temos connosco a Vicente Feijóo Ares. É licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa. Actualmente é coordinador da Unidade Técnica de Toponimia no Seminario de Gramática da Real Academia Galega e membro da Comisión especializada en nomes xeográficos. Impartiu máis de 50 relatorios de toponimia en cursos e congresos, ademais de charlas de toponimia en colexios e institutos de Galicia. Entre os seus artigos destacamos un publicado no xornal La Voz de Galicia, co título A falta de respeto pola toponimia tradicional. Xa vos deixamos con Vicente Feijóo, a quen lle agradecemos a súa participación nestas xornadas. Aclaramos que por un problema de saúde non vai poder estar coa máscara posta. Bos días, moitas grazas. Nacho, non vai. No, aquí entrame, donde non entra no auditorio. Interesantes xornadas que son un pouco continuidade do curso que se fixera o ano pasado sobre a toponimia de Ames gracias a vos tamén polo esforzo de estar aquí xa a primeira hora da mañá e aguantarme durante unha hora seguro que estades xa máis pensando nas vacacións de Semana Santa que na toponimia, pero bueno, intentarei facervos esta
esta hora o máis amena posible, vale? Ben, vou falar un pouco do potencial didáctico que ten a toponimia galega como un ben que é do patrimonio cultural inmaterial, sí? Bueno, vou tocar un pouco todos estes temas así de un xeito resumido, vale? Para que vos quede unha idea global da importancia que ten a toponimia galega, vale? É o importante a nivel educativo, a nivel didáctico, que é traballar con ela no ensino, sí? Entón, bueno, comenzarei a todo isto. Alguén ten algún inconveniente en que saque a máscara para falar, porque teño un problema de respiración aí polo nariz e vexome bastante afogado ao falar con ela. Eu coido que hai distancia suficiente, así que importa vos que a saque? Non? Vale, pois moitas grazas. Ben, seguro que agora tamén se me escoita mellor xa. Vale, pois vou vos falar un pouco de que temos unha toponimia oficial, que temos un nomenclator que rexistra esa toponimia oficial, cos nomes oficiais das nosas aldeas, das nosas parroquias e dos concellos de Galicia. Por que somos tan ricos os galegos en topónimos? Cal é o motivo de que teñamos esta riqueza, esta riqueza cultural? E tamén vos vou ensinar unha aplicación que eu coido que xa a vistes con Tina, pero bueno, daremos unha voltiña, non? Que unha aplicación que sacamos hai un ano e pico que nos permite, bueno, a toda a sociedade galega pois recoller a toponimia e toda a tradición oral que hai alrededor dos topónimos, que é un pouco tamén do que vai estas xornadas, non? Da oralidade como patrimonio, non? E despois tamén como difundir toda esa cultura, todo ese patrimonio material a través de internet, que para eso temos un portal que se chama Portal Toponimia de Galicia, pois veremos así tamén rapidiño se a conexión a internet non lo permite. Despois explicaremos un pouco como, bueno, que rendemento lle podedes sacar a toda esta información que tedes xa aquí no Concello de Ames, que onte estivo nesta xornada Xosé Ramón Boullón, que recollera a microtoponimia do Concello de Ames. Hai moitos nomes recollidos sobre os que poder traballar e como traballar con eles e que rendemento lle podemos sacar desde o ensino. E despois, ao final, se nos queda tempo, gustaríame falarvos para que vexades simplemente a través do nome do topónimo Ames ou do topónimo das parroquias de Ames, que son os topónimos máis coñecidos, Bugallido, Biduído, Ortoño, pois que información nos achegan os topónimos a través deses nomes. É unha cuestión que, bueno, está no libro que fixo Xosé Ramón Boullón, pero coido que se cadra onte ele debeu haber falado destas cousas, porque eu creo que son interesantes que vexades a información que nos achegan eses nomes que algúns son prerromanos e teñen máis de 2000 anos de antigüidade. Ben, que é a toponimia? Empezamos pola primeira pedra. Alguén de vos me di que é a toponimia? Estades ainda dormidos, non? Ben, nada, non vos preocupedes. A toponimia é a ciencia ou a parte onomástica que se encarga do estudo dos nomes de lugares. E tamén, cando falamos, por exemplo, da toponimia de Ames, estamos a referirnos a todos os nomes que hai aquí no Concello, no termo municipal de Ames, desde os nomes das parroquias, os nomes das aldeas, e todos os microtopónimos, que agora vos explico o que é un microtopónimo, todos os microtopónimos que todos os nomes das leiras, das fontes, dos penedos, todo iso forma parte da toponimia de Ames. Ben, por tanto, un topónimo é un nome propio dun lugar, igual que vos tedes o vosso nome propio, os vosos apelidos, pois cada aldea de Galicia tamén ten o seu nome propio, pero diredes vos, sí, pero hai moitas aldeas que se repite o nome, non? Un nome como a Coruxeira, repítese ata 103 aldeas de Galicia. Ben, pero os nomes, os topónimos, levan como unha especie de apelidos implícitos, que é a parroquia a que pertencen e o concello a que pertencen. Dentro dunha mesma parroquia non ides a topar unha aldea que se chame igual, e se se chama igual vai haber algo que a distinga da arriba, da baixo, da cá, da lá. Esa pertenza a unha determinada parroquia con determinado nome a un determinado concello, pois é o que serían os apelidos implícitos de cada nome da aldea. Ben, por
por que fago fincapé nisto? Basicamente porque isto axúdanos a entender tamén a división administrativa de Galicia, que Galicia divídese, bueno, xa sabedes que temos 4 provincias, as provincias divídense en comarcas, comarcas en concellos, os concellos en parroquias, e dentro das parroquias temos as aldeas. Esta é unha división, ou algo así, bueno, sí, chamémoslle así, división administrativa, que hai moita xente que descoñece, é dicir, moita xente non sabe se o nome da aldea é parroquia ou non é parroquia, é dicir, sobre todo a xente nova, non falemos xa da xente maior que ten moi claro a que parroquia pertencen, pero moitas veces a vos, cando vos preguntan de onde sodes, pois ao mellor decides, son de Bugallido, e Bugallido é a parroquia, pero dentro de Bugallido vivides nunha aldea que ten un determinado nome. Ben, outra cousa importante que tedes que saber é que os topónimos para os galegos teñen unha trascendencia social moi importante, non son meros nomes de lugar, non? Aos galegos únenos un sentimento de identidade e de afectividade cara aos nosos topónimos. Sobre todo, preguntádelle aos que emigraron para fora que senten no seu corazón e na súa alma cando escoitan nomear, cando están no estranxeiro, o nome da súa aldea ou cando hai noticias do nome da súa aldea. E máis, xente que, despois contareivos unha historia ao final de xente emigrada hai 60 ou 70 anos que xamais en todo ese tempo esqueceron os nomes das leiras e das terras que aprenderon cando eran pequeniños, inda que botaran toda unha vida fora da nosa terra. Ben, e despois a toponimia é algo que eu coido que interesa a todo o mundo. Todo o mundo nos gusta saber que significa o nome da nosa aldea, o nome do río no que nos imos bañar no verán, o nome dos montes que percorremos cos nosos avós. Esa curiosidade é unha curiosidade innata de todo o ser humano. Se o ser humano nos preguntamos polo porqué de todas as cousas, como non imos preguntarnos o porqué deses nomes que levamos no noso corazón e que temos nos nosos beizos todos os días, porque se vos reparades un pouquiño, pois daredevos conta que os topónimos son xeolocalizadores, axudan a comunicación entre as persoas, entón todos os días utilizamos topónimos, senón a comunicación sería moi complicada. Imos ao colexio a un sitio que se chama o Milladoiro, vivimos nunha aldea que se chama dunha maneira, quedamos cos amigos nun sitio que se chama dunha determinada maneira, e iso ao final, ao longo do día, fai que utilicemos moitos topónimos. Ben, agora tamén me gustaría explicarvos a diferencia que hai entre a toponimia maior ou a macrotoponimia e a microtoponimia. A toponimia maior ou macrotoponimia é a que está oficializada, son os nomes dos concellos, das parroquias e das aldeas de Galicia que xa teñen unha forma oficial. Esa forma oficial está recollida nun libro que tamén se pode consultar en internet. De feito, recordádemo, se non me conecto á web onde está esta listaxe de topónimos oficiais, lembrádemo ao longo da charla. Unha das cousas máis importantes que ten esta obra é que no seu preámbulo faise referencia á Lei de Normalización Lingüística, que no seu artigo 10 di que os topónimos de Galicia terán como única forma oficial a galega. E isto, inda que pensedes que non, para unha comunidade bilingüe como a nosa é tremendamente importante, porque outras comunidades bilingües, como son o País Vasco ou como é Cataluña, os topónimos teñen dobre oficialidade. Pensade, por exemplo, en Vitoria-Gasteiz, Vitoria forma en castelán, Gasteiz en éuscaro, ou Gerona-Girona, a forma en español, Gerona e Girona en catalán. Nós non, nos os topónimos naceron en galego, e así é como temos que usalos e devolvelos á súa forma orixinal, despois de moitas deturpacións que sufriron ao longo da historia, sobre todo castelanizacións. Entón, isto lévanos a que é Sanxenxo, nada de Sanjenjo, ni nada de Porto Nuevo, ni nada diso. O único topónimo oficial é Sanxenxo. Seguro que algúns de vós que sodes a xeración das redes sociais, se cadra hai 2 anos vistes
que se armou bastante polémica porque a Real Academia Española publicaba un tuit no que decía que fora dos usos oficiais en español se recomendaba usar a forma do topónimo Sanjenjo. Isto é, cando menos, unha falta de respeto pola nosa toponimia, pola nosa toponimia, porque Sanjenjo é un híbrido, se quixeran que estandarizalo sería sanginés, vale? Pero o Sanxenxo é unha especie de adaptación á grafía ou á fonética española do noso topónimo, vale? Ben, por esta trascendencia social que vos falaba dos topónimos, a xente, os galegos, sobre todo a xente, os veciños de Sanxenxo, reaccionaron polas redes sociais e reaccionaron nos medios de comunicación defendendo a súa forma, Sanxenxo, incluso aqueles que non falan sequera galego, pero síntense apegados a esa forma do seu topónimo Sanxenxo. Moita xente non manifestou esa querencia polo respeto cara ao seu topónimo. Ben, desgraciadamente, os xornais, os humoristas, neste caso, Carrabuxo, fanse eco continuamente de que a nosa toponimia está deturpada e castelanizada, non tedes máis que ver moitas veces cando ides polas estradas e vedes moitísimos topónimos galegos que están mal escritos ou incluso castelanizados. A xente ás veces non se dá conta que é tan ridículo utilizar un topónimo como Sanjenjo que se o topónimo Carballiño o castellanizáramos e dixéramos el Robrecito, ou ao Concello da Estrada lle chamáramos la carretera, ou esa, como ven aí nesa viñeta de Dávila, que o Concello do Sobrado dos Monxes, que xa se traduciu nalgúna ocasión nalgúna nota de prensa que se utilizara o topónimo de Desván dos Monjes. É desvirtuar totalmente os nosos topónimos e darlle formas coas que non naceron. Entón, temos que loitar entre todos porque se usen os topónimos oficiais. Xa houve varias iniciativas, unha, por exemplo, esta de change.org para que Google Maps utilice os topónimos en galego, sen moito éxito, tamén vos lo digo, ata agora todas as reclamacións que se teñen feito a Google non teñen dado resultados positivos, seguen utilizando os topónimos como lle dá gana, cheos de castelanizacións. Ben, para que nos sirve este nomenclator oficial de entidades de poboación? Un dos usos principais que tería que ter, e niso, se cadra, cando vaiades por aí polas estradas, fixadevos nos letreiros dos topónimos, contrastadevos coas formas oficiais do nomenclator e veredes, sacadelle fotos e veredes que cantidad de rótulos hai trabucados. Esta é unha aldea do Concello de Esgos que se chama, que no letreiro de entrada da aldea aparece Vilariño de la Mamá, como se fora a nai, e no letreiro de saída aparece Vilariño da Mama. Nin unha nin a outra están ben. Se consultaran o nomenclator de entidades de poboación, verían que a forma correcta era Vilariño de Lama Ma. Lama é unha terra enchumbada de auga e Ma é de mala no latín, de mala calidade. Os pobres non lle chega a conter unha lama enchumbada de auga, senón ainda encima de mala calidade. Ben, para isto, para saber se un topónimo se escribe con B ou con V, temos o nomenclator. Seguro que todos oístes falar algunha vez do caso de Ribeira, do Concello Coruñés de Ribeira. Ou coñeces alguén de Ribeira? Levantaches a man? Non? Nada? Sí? Nada. Seguro que todas e todos escoitastes falar deste caso, que, nós no nomenclator témolo con B, porque ven de riparia do latín, e no paso do latín ao galego o P sonorizou en B, non ten discusión ningún, é o seu significado de ribeira a beira do mar, un terreo a beira do mar, e no Concello empeñábanse que tiña que ser con V. Afortunadamente o ano pasado vedes aí nesa nova de praza pública, o Concello por fin aceptou oficialmente a forma con B, e é a que ten que usarse. Ben, e por outro lado temos a microtoponimia. A microtoponimia é no que somos realmente afortunados e ricos os galegos, porque temos milleiros e milleiros de nomes de leiras, de fontes, de muiños, de praias, de regueiros, que forman parte dese patrimonio material
que desgraciadamente está desaparecendo polo que vos vou contar na seguinte diapositiva. Ben, toda esta microtoponimia estábamos lá recollendo nun proxecto que se chamaba Proxecto Toponimia de Galicia, que estivo activo desde o ano 2000 ata o ano 2011, estivo activo 11 anos. Ben, por causas que agora veñen a conto, este proxecto paralizouse cando éramos un referente a nivel estatal pola tecnoloxía que usábamos e pola cantidade de información que estábamos obtendo. Despois de moitos anos conseguimos, a través desta nova plataforma que vos creo que xa coñecedes a través de TINA e da que vos vou falar un poquinho agora, conseguimos de alguna maneira reactivar este proxecto de recuperación da microtoponimia a través desta aplicación colaborativa que se chama Galicia Nomeada. Ben, agora vou vos falar de por que é tan importante a toponimia como patrimonio cultural e por que aparece xa na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Ben, a toponimia galega, ainda que pensedes que é unha exageración, fainos os galegos únicos no mundo, basicamente por tres motivos. Por un é pola densidade de nomes que atopamos no noso territorio. Vedes aí unha pequeniña mostra de un anaquiño do meu concello, son dun concello do sueste ourensán que se chama O Riós, está entre Verín e Agudiña, e un recoller a microtoponimia, e, bueno, vedes aí que o que se pode ver, como en outros moitos sitios de Galicia, é que toda a nosa terra está cuberta de nomes. Galicia está cuberta por un manto toponímico que ofrece unha información cultural de incalculable valor. Toda a nosa terra está escrita e cada un deses nomes ten unha historia que contarnos. Podemos decir que aí está registrada ou escrita na terra a través da oralidade, porque os topónimos conserváronse, a maioría, os microtopónimos conservanse a través da oralidade. Está escrita a intrahistoria de cada aldea de Galicia, os modos de vida dos nosos antepasados, o que era importante para eles, as súas crenzas e, sobre todo, as características da paisaxe cando se puxeron os nomes. Ben, e esta densidade non se dá só na terra, sino no mar. Desde tan longe non creo que vexades, é un anaquiño do mar que hai alrededor das Illas Cíes, seguro que todos fostes algunha vez ás Illas Cíes, e podedes ver que 3 ou 4 kilómetros adentro do mar, os vellos mariñeiros teñen nome a todo, non? Os demais vemos unha masa compacta de auga, eles teñen nomes a pedras que ni sequera saen fora da auga, non? Ben, cando comezamos o proxecto Toponimia de Galicia, do que vos falaba, no ano 2000, o A Voz de Galicia dicía que éramos o país dos 3 millóns de topónimos. Desgraciadamente, xa se leva perdido nos últimos 20-30 anos moitos dos nosos topónimos. E agora falaremos un poquinho desa perda da nosa microtoponimia. A día de hoxe calculamos que podemos recuperar sobre 2 millóns de topónimos. E onde sale esta cifra? Pois mirade, Galicia ten unha superficie de 30.000 kilómetros cadrados. Os 11 anos que traballamos no proxecto Toponimia de Galicia sacamos unha densidade de alrededor de 50 topónimos por kilómetro cadrado, unha media, simplemente un dato. En zonas, concellos onde hai moito minifundismo, como exemplo Cangas de Morrazo, sacouse unha media de 162 topónimos por kilómetro cadrado, imaginade. Entón, se multiplicamos eses kilómetros cadrados por esa media, que seguro que vai ser maior, consideramos que podemos rescatar da memoria viva da xente alrededor de 1,5 millón de microtopónimos. Se a iso lle engadimos outro medio millón que pode haber na costa, desde toda a costa galega, desde a Guarda ata Ribadeo, sería fácil chegar a eses 2 millóns de microtopónimos. Imaginade o que sería para a nosa cultura, en xeral para todos os galegos, ter un mapa de Galicia con máis de 2 millóns de microtopónimos e a golpe de un só clic do ordenador, porque ides ver despois que imos poder velos todo, calquera concello de Galicia imos poder veros eses nomes aquí, desde unha pantalla de ordenador. Ben, isto é simplemente un exempliño para que vos dedes conta de que somos únicos en Europa nisto dos nomes. Este é un mapa de Europa no que se sitúan as aldeas, vilas
e cidades que teñen un nome de santo. Que lle pasa a Galicia? Que é unha mancha vermella, non? De puntos. Iso non significa que sexamos máis reixosos que no resto de Europa, sino que temos moitas entidades de poboación. Temos máis de 38.000 entidades de poboación só aquí en Galicia, un terzo das de toda España, imaginade. E entre esas entidades de poboación, pois algunhas teñen nomes de santo e outras teñen nome de animais, de plantas, nomes prerromanos. Bueno, iso levanos á segunda característica de por que a nosa toponimia é inmensamente rica, pola variedade, porque todos os toponimistas europeos que se chegaron aos nosos nomes pois destacan que temos nomes para todo, para referirse aos tipos de cultivos, aos tipos de terras, a orografía, os animais, as plantas, en fin, a todo. E a terceira característica que fai única a nosa toponimia é a antigüidade dos nosos topónimos. Temos nomes prerromanos, como vos dicía antes, con moitos anos, miles de anos de antigüidade. Aquí en Ames, simplemente o nome do concello Ames, o nome da comarca Maía, o nome da parroquia de Ortoño, todos esos son nomes prerromanos que teñen moitos anos de antigüidade. Ben, esa é a parte bonita da toponimia, o que nos fai únicos, o que nos fai diferentes, vale? Pero agora ben a parte máis triste, digamos, que todo este patrimonio está desaparecendo nas últimas décadas de forma acelerada, non? E por iso, de alguna maneira, estamos recorrendo a vos, a comunidade educativa, a xente nova para que axudedes a agardar este patrimonio cultural. Ben, os topónimos desaparecen e por que desaparecen? Alguén me quere decir algo? Alguén me quere decir por que desaparecen? Dime ti. En parte sí, vale. Alguén máis? Bueno, conto por eu rapidinho. Por un lado, ten o abandono das tarefas agrícolas e gandeiras. Posiblemente moitas de vos xa non traballaredes no campo, dedicaredes vos a outras cousas. Se non temos a necesidade de aprender os nomes para ir a determinados sitios do campo, pois, se non nos usamos, como ben diste, pois non hai necesidade de aprenderlos, non hai necesidade de usalos, entonces o que non se usa pérdese. Despois nas serras, os pastores tiñan nomeado, eu tiven a sorte de traballar nos inicios do proxecto nas serras do sueste ourensán con pastores, que a mellor un pastor que nunca foi á escola, que non tiña estudos, pois tiña na súa cabeza máis de 400 ou 500 topónimos, unha chea de historias desta oralidade que estades traballando vos, que me permitiu facer moitas grabacións e recoller moitos topónimos. Hoxe en día prácticamente xa non quedan pastores e toda esa sabiduría de todas as partes da serra, cada pedra tiña seu nome, cada fonte tiña seu nome, todo iso vaise perdendo. Ben, despois a concentración parcelaria, supoño que os que estades e as que estades aquí sabedes o que é, onde antes había 7 ou 8 leiras, que prácticamente houve un momento na que cada unha tiña seu nome, pois agora faise unha única parcela que se lle pon un nome deses 7 ou 8, os demais desaparecen, e moitas veces ese nome que se lle pon nin sequera é o máis rico históricamente ou lingüísticamente. Simplemente o que lle é máis fácil de memorizar ou de apuntar aos técnicos que fan a concentración. Ben, despois as aldeas van quedando deshabitadas, sí, deso sodes conscientes, sobre todo nos concellos, nas provincias de Lugo e de Ourense, hai moita aldea deshabitada, ainda que tamén na Coruña, ainda que se pense que non. O INE fala de que hai máis de 3.600 aldeas deshabitadas en Galicia, pero aseguro vos que son moitísimas máis, porque o INE só contempla 30.000 entidades de poboación aquí en Galicia, e nós, no nomenclatro de entidades de poboación, andamos, no novo nomenclatro que estamos preparando, andamos polas 38.500. Entón, podo dicir que debe haber máis de 6.000 ou 7.000 aldeas abandonadas en Galicia. Iso sí, nós no nomenclatro de entidades de poboación mantemos eses nomes das aldeas abandonadas, porque temos medo de que veña alguén de fora. Sabedes que agora está moi de moda entre os millonarios rusos e americanos comprar aldeas deshabitadas en Galicia para despois destinalas a turismo rural. Temos medo que lle cambien o nome tradicional de tantos séculos que ten, e lle poñen, pois, eu que sei, un nome en inglés que non pintaría nada entre a raposeira e a curtiña, pois un nome como Holidays, imaginate. Ben,
a memoria viva dos nosos nomes, que son os nosos maiores, eles son os que teñen na súa cabeciña toda esa sabedoría. Pois, desgraciadamente, os nosos avós e as nosas avoas van nos abandonando. Permitideme aquí que faga un pequeno inciso para rendir unha pequeniña ou humilde homenaxe a todas as nosas avoas e as nosas nais, porque elas son as que mantiveron a memoria viva non só da toponimia, sino de toda a tradición oral, as que lembran as lendas de mouros e de mouras, as que se lembran das coplas, das cantigas, son normalmente elas. Elas traballaron dentro e fora de casa, así que son as heroínas deste país. Queredelle moito as vosas aboas porque realmente o merecen. Ben, no mar, non sei se alguén de vos ten familia mariñeira, bueno, no mar os vellos mariñeiros saían a faenar simplemente co coñecemento que tiñan do mar, porque disso dependía un pouco a súa integridade física e a súa supervivencia económica. Non había ningún aparello que lle axudara a navegar, entón sabían as pedras que eran perigosas e as que non o eran, e poñíanlle nomes precisamente moitas veces relacionados con esa perigosidade, por exemplo, a lapa falsa ou a rapa timóns, a penuria, son nomes que recollemos pola zona do litoral de Baiona e de por aí e tal. Ben, hoxe en día os barcos levan todos GPS, levan todos sistemas de navegación, radar e tal, entón os novos mariñeiros xa non necesitan saber como se chama aquela pedra, como se chama aquela outra, porque xa sitúan a través do GPS os bancos de pesca e todo iso. Ben, hoxe en día que esa viñeta de Dávila ven un pouco a decirnos que hoxe en día que pedimos todo por internet, pedimos por Amazon, moita paquetería, pois se temos todos os nomes das terras, do mar, xeolocalizados, calquera mensaxeiro pode chegar incluso a levarlle un paquete a un pescador que estea pescando, porque pon a pedra arroncadoira, busca no noso visor de topónimos e pode dalle as coordenadas para chegar ata ela. Ben, e por último, o crecemento das cidades e das vilas tamén sepulta moitos topónimos. Sabedes que cidade é esa que aparece na fotografía? Non a recoñecedes ninguén? Non? Bueno, é Vigo, a cidade máis populosa de Galicia. Imaginades, igual que aquí o Milladoiro ou Bertamiráns creceron moitísimo, hai cidades tamén como Vigo que crecen moito e que onde se construyen novos edificios e novas rúas que sepultan nomes de terras e desgraciadamente ás rúas non se lle poñen eses nomes das terras nin os edificios, sino que se lle poñen nomes conmemorativos ou honoríficos que moitas veces nada teñen que ver ni siquiera co noso deber histórico. Se pensade no polígono do Tambre, había Pasteur, había Edison, que son grandes investigadores, pero nada teñen que ver coa nosa cultura nin coa nosa historia. Neste sentido, aquí en Ames, no Concello de Ames, estánse facendo ben as cousas, porque vedes aí, eu vivo en Bertamiráns, vedes aí esas fotografías que as novas rúas que se crearon, Rúa do Pedregal, Rúa das Pesqueiras, e aquí no Milladoiro tamén me consta que é así, manteñen, e despois intentaremos velo a través da fotografía aérea tamén, manteñen os nomes das leiras nas que se construíron eses edificios. O sea, que estáse mantendo a toponimia tradicional. Entón, os meus parabéns para o Concello por facelo así. Ben, concluindo, entre todos temos que tratar de salvagardar, de protexer e de difundir todo este patrimonio cultural que reside na nosa microtoponimia. E isto non é porque o diga eu, que son un apaixonado da toponimia, nin porque o digamos desde a Real Academia Galega, senón porque desde o ano 2016, na Lei de Patrimonio Cultural, por primeira vez na nosa historia, tivemos que esperar ata o ano 2016, pois aparece mencionada a toponimia como un dos bens do patrimonio cultural deste país que debemos protexer. Desde a Real Academia Galega propuxemos tamén que a toponimia galega sexa nomeada Patrimonio da Humanidade. Sería unha maneira de obter recursos de Europa tamén para que este proxecto podamos facelo
dunha maneira un pouco máis acelerada que como se está facendo agora de forma colaborativa, que estamos moi contentos. A veredes, despois falaremos dos resultados do ano de vida da aplicación Galicia Nomeada, e son moi bons, pero necesitamos máis recursos e necesitamos máis xente traballando nisto. Se queremos salvagardar, en unha cuestión de 5 ou 10 anos, toda a microtoponimia que hai viva hoxe en Galicia. Ben, e nada, e despois tamén é importante que saibades que desde as Nacións Unidas hai un grupo de expertos de nomes xeográficos das Nacións Unidas que tamén declararon a toponimia como patrimonio intangible e que abogan porque se salvagarde e instan os organismos oficiais de cada país a que o faga así. Ben, a toponimia, por todo isto que vos contei, é un símbolo de identidade colectiva do noso povo, do povo galego. É algo que forma parte do noso patrimonio, estamos repetindo todo constantemente. Galicia é coñecida por aí adiante por moitas cousas, polo Camiño de Santiago, pola nosa gastronomía, pola nosa, como vou de tempo, non vou moi ben, rolome como unha persiana. Ben, pola nosa gastronomía, pola nosa paisaxe e tal, é importante tamén que se coñeza pola riqueza cultural da nosa toponimia. Bueno, rapidiño, cal é o motivo de que teñamos tantos topónimos? Bueno, pois que o noso país está poboado desde tempos inmemoriais, pensade nos castros, temos castros por todos os sitios, eses castros xa tiñan un nome, entón a poboación xa estaba moi repartida por todo o noso territorio desde tempos inmemoriais. Despois a dispersión dos núcleos de poboación, falábamos antes de que tiñamos un terzo das entidades de poboación de toda España. Aí nesa fotografía que vedes, parecería que todo leva un único nome, porque parece unha única aldea, non? Pois non, hai como 4 ou 5 aldeas diferentes aí que cada unha leva seu nome. Despois pola orografía do noso terreo, os nosos antepasados poñían o nome ao outeiro e a valgada, e así a cada unha. Entonces, decía Álvaro Cunqueiro que éramos o país dos 1000 ríos con outros tantos montes, pois todos os nosos montes teñen o seu nome. Despois a variada vegetación, se un sitio había moitos carballos, pois chamabanlle a carballeira, se había unha planta que se chama saramago, pois saramagoso. Ben, os animais salvaxes que poboaron as nosas terras motivaron moitos topónimos. Hai un concello que se chama Lobeira, hai moitos topónimos referidos aos lobos, a imaxe que vedes debaixo do Paxaro é unha curuxa, hai, xa vos comentaba antes, máis de 103 aldeas no nomenclator de Galicia con nome a Curuxeira, e así poderíamos seguir dando exemplos de moitos máis. E despois o minifundismo, do que vos falaba antes tamén, houve un momento no que prácticamente cada leiriña desas tiña un nome distinto. No catastro do Marqués de Ensenada en 1752, pois, se alguna vez tedes a oportunidade de ver o da vosa aldea ou onde son os vosos avós, pois veredes que hai dúcias e dúcias de topónimos que xa hoxe en día non se conservan, xa se perderon. Ben, e despois a propia idiosincrasia dos galegos, que queremos poñerlle nome a todo, non só lle poñemos nome ás terras, sino que lle poñemos nome aos camións, aos barcos, aos cans, ás vacas. Esa é unha forma de ser que temos nós, é unha riqueza tamén. Tamén lle poñemos nome ás embarcacións. As embarcacións normalmente levan topónimos ou o nome da muller ou da filla dun mariñeiro, casi sempre son nomes femeninos. E como non, tamén lle poñemos nome aos nosos veciños, non poñemoslle alcumes. E esa é unha parte tamén do patrimonio oral, do patrimonio material, que é importante que traballedes no ensino, non só a toponimia, non só as lendas que hai asociadas á toponimia, senón tamén toda esa historia local da onomástica, da onomástica persoal, de por que lle chaman a un veciño dunha determinada maneira ou doutra. Así que invito-vos a que fagades ese traballo. Ben, vou vos falar agora, desculpade, un pouquiño vamos a poñer aquí, da aplicación Galicia Nomeada, que eu coido que iso, apenas me vou parar nela, non porque, levaríanos un bo rato e tal, simplemente para que vos dedes unha idea de como podedes recoller a información con ela. Ben, desde hai uns días temos tamén un xogo, invito-vos a que provedes a entrar e xoguedes, trátase de localizar topónimos, a
ver se acertades a hora de emparellar. Entramos un momentiño. Podedes configurar o nivel fácil, medio, difícil. Empezade lóxicamente polo fácil, e despois o seguinte que tedes que facer é buscar a parroquia da que vivides, non? Porque é onde vos poden sonar os nomes ou onde vos poden... Vale, non o imos facer agora, invito-vos a que provedes coas vosas profes e tal. Bueno, vese un pouco así mal porque é por culpa da VGA. Se tuviéramos conexión HDMI veríase perfectamente. Ben, se queredes ver, imos ver agora, por exemplo, a toponimia que hai aquí recollida na parroquia de Biduído, que é onde estamos agora. Vale, tedes dous sistemas de busca aquí en Explora e Colabora. Podedes buscar por localización. Poñedes a provincia, poñedes o concello, unha vez que poñedes a provincia pasalvos o concello, a parroquia, e xa vos leva dereitiño a ela, ou se non podedes ir dereitiños a este mapa, segundo ides pasando por encima o cursor, pois aí ides vendo que vos pon os nomes dos concellos. Bueno, chegamos aquí, vemos aquí Ames, e dinos en Ames márcanos que hai 4.124 microtopónimos recollidos en todo o concello de Ames. Vale, aquí xa hai moito feito. Outros concellos de Galicia non hai nada recollido, simplemente aparecen os nomes das aldeas, das parroquias. Bueno, niso estamos agora, non traballando niso a través dos colexios e das colaboracións da xente. Ben, imos entón ao concello de Ames, e como eu xa sei por onde queda máis ou menos a parroquia de Biduído, xa vou dereitiño a ela. Isto funciona cun sistema de clústers que, segundo vos ides achegando, vai vos cargando números de topónimos que hai nesa zona, vale? Para que non se sobrecargue, tarde moito a aplicación en cargar os nomes. Entón, segundo vos ides acercando, pois xa vos van ir saindo os nomes das terras. Bueno, vedes que estamos aquí, tenémoslo un pouquiño máis pequeno. Estamos aquí, este é o centro sociocultural no que estamos agora, vale? Por exemplo, aquí non hai ningún topónimo recollido, así que é algo que deberíades investigar se aquí onde está construído o centro sociocultural hai algún nome máis, non? Aquí o único nome que vemos que podría facer referencia a todo este monte é a cruz. E bueno, unha cousa moi interesante desta aplicación é que podes cargar distintas capas, non? Tedes fotos desde o ano, fotos eras desde o ano 2017 ata o ano 2002-2003, e unha foto que é moi interesante, unha capa que é moi interesante, que é a do voo americano, que é a primeira foto aérea que se fixo sobre o territorio galego do ano 1956. Como podedes comprobar, cando cargamos a foto do voo americano, vedes que o Milladoiro no ano 56 era unha cousa infinitamente máis pequena do que é hoxe en día, non? Posiblemente existira só unha aldea que se chamaba Seidón, da que vos falou tamén onte Xosé Ramón, e o núcleo do Milladoiro, como foi crecendo, ese nome foi sustituído posiblemente ao de Seidón, que quedou aí como un cachiño, unhas cantas casas vellas aí dentro do Milladoiro. Bueno, aquí onde está a capela da Madalena, xa evidentemente a capela xa estaba, e víase tamén algunha construción, e o resto non había nada construído. Ben, despois tamén pode descargar a capa de catastro, que ás veces dá unha información tamén xa dos nomes que pode haber e todo iso. Ben, o das capas podedes ir investigando vos, cada unha das capas que podedes descargar, varios mapas, un 5.000 da Xunta, un 25.000 do Xeográfico Nacional. Bueno, podedes ir probando, incluso de Domingo Fontán, que foi a primeira carta xeométrica científica, digamos, que se fixo sobre Galicia. Foi un adiantado ao seu tempo, Domingo Fontán. Ben, volvemos aquí, e imaginade que agora, aquí onde pon entre Fonteleiras e os Pegos, alguén, algún veciño vos di que estas leiras e estas árbores que hai por aquí, que este trozo, este anaco de terra, que ten un nome. Imaginemos que a raposeira.
Entón, é tan fácil, tedes que estar dados de alta, lóxicamente, pedides a alta, unha vez que nos vos validemos o vosso usuario, pois xa podedes entrar e registrar os topónimos. Entón, é tan fácil como engadir un novo topónimo. Claro, ben, teño que entrar como usuario registrado. Agardade un segundiño que... Outra vez a esta zona. Ben, ímolo meter aquí ao lado da cruz en vez de onde estábamos e tal, se total é de proba. Vale, damos a engadir un novo topónimo e vedes que temos como unha especie de cursor, vale? Entón, nós temos que situar o topónimo máis ou menos no centro da zona que identifica, da zona que nos di a xente que identifica. Imaginade que aquí temos un topónimo que identifica toda esta zona, xusto no centro poñemos aí o cursor. Damos de permitir acceso á aplicación, xa nos pon a parroquia que pertence, Viduído, e o concello que pertence a Ames. Entón, poñemos o nome do topónimo, imaginade a Raposeira, e aquí neste botón de información tedes como se escriben os topónimos, botade un ollo, temos a tipoloxía, se son terras, se son accidentes terrestres, se dentro de entidades humanas, se é un muiño, se é unha fonte, tal. Bueno, as tipoloxías tamén podedes irlas abrindo, vendo cada unha delas, agora imos de poñer terra simplemente, e despois temos varias categorías, por exemplo, arboredo, cultivo, monte baixo, neste caso é monte baixo, é unha terceira subcategoría, nalgúns casos, A fonética non pasa nada porque non saibades facer unha transcripción fonética, porque esta aplicación permítenos gravar audios e subir audios coa pronuncia dunha persoa maior, que para nós, para os lingüistas, é o máis interesante, sin dúbida. Desde aquí seleccionades o arquivo, tedes o audio descargádelo no vosso ordenador e subídelo como MP3 ou MP4. A aplicación que hai para móviles, para dispositivos móviles, que podedes descargar desde o Play Store, tanto na tablet como no voso móvil, esa vai vos permitir xa gravar desde o propio móvil, vale? Agora non nos paramos porque non temos tempo, porque senón poderíamos facer unha proba, outro día facemos, vale? Ben, e despois na descripción podemos meter as lendas, vos estades traballando sobre o patrimonio oral, todas esas historias, toda esa tradición oral, todas esas lendas que nos conten a xente maior, vale? Aquí, desde anexar ficheiros, podemos engadir fotos. Imaginate que estades metendo a foto o nome dun cruceiro, o nome dunha fonte, o nome dun muiño, podedes engadir, sacar unha foto co móvil e engadir desde aí esa foto. É algo moi interesante que podedes ir facendo incluso sobre os topónimos que xa están recollidos aquí no Concello de Ames. É dicir, todos os microtopónimos que recolleu Xosé Ramón, agora vos podedes como usuarios registrados acceder a eles e engadirlle fotos ou engadirlle lendas que vos conte a xente, vale? Entón, incluso podemos chegar a dibuixar a xeometría das parcelas que abranguen ese nome, se, por exemplo, sabedes seguro ou a xente vos di cales parcelas abranguen ese nome, vale? Podedes dibuixar a xeometría. Ben, unha vez que tedes todos os datos, ou por menos os obrigatorios cubertos, dades de agardar e enviar, e ese topónimo cheganos aos revisores e tan pronto poidamos revisámolo e validámolo, vale? De momento vai aparecer en vermello. De momento vai aparecer, vedes que houve unha ficha que se chama Raposeira, está en estado de revisión, e aquí debería aparecer, agora que como está conectado a través do meu móvil e teño pouca conexión, non refresco, pero aquí debería aparecer xa a Raposeira en vermello, e mentres nós non o validemos vai estar en vermello. Unha vez que o validemos vamos a aparecer en amarelo como todos estes. Ben, a aplicación permite facer máis cousas, pero cando vos dades de alta
nos mandamos vos un manual de usuario. Entón, aí nese manual de usuario explicamos todas as funcionalidades que ten a aplicación dun xeito moi clariño. Entón, non vou perder agora máis tempo con isto porque quería explicarvos outras cousas. Ben, e despois quería falarvos tamén do portal da Toponimia de Galicia, onde estamos difundindo un pouco todo isto, onde ten un visor, onde tamén ver todo isto que acabamos de ver en Galicia Nomeada, e ten apartados como este de publicacións de interese, desde onde podedes descargar, por exemplo, o libro da toponimia de Ames en PDF, para que vayades lendo, que significan os nomes das aldeas e todo iso, está aí en PDF, e outras publicacións que se fan desde a RAC, outras publicacións de toponimia que están abertas na rede. Temos aquí en experiencias de recollida, que espero pronto poder poñer unha nova sobre as cousas que estades facendo vos, porque xa hai outros colexios, hai novas sobre outros colexios. E despois é moi interesante esta sección de detrás do nome, onde imos explicando o que significan determinados topónimos, sobre todos aqueles que teñen algunha curiosidade ou tal, por exemplo, como Rozavales, que igual co Roncesvalles, onde empeza o camiño, e hainos aquí en Galicia, ten que ver coa tradición xacobea. Entrade, navegade, botadelle un ollo. E despois aquí temos unha sección de novas, onde imos dando tamén noticias de todo o que se vai facendo no proxecto, e por aquí aparecedes vos tamén, do que fixerades o ano pasado. A rapazada do IAS o Milladoiro conseguen que lle cambien o nome ao seu instituto, ou que lle poñan un artigo, mellor dito, vale? Foi algo que conseguistes vos e Tina. Ben, non sei se coñecíades xa esta sección onde estabades, pero ben, invítovos a que lle botedes un ollo. En Sabías que tamén aparecen moitas curiosidades da nosa toponimia, sobre todo topónimos relacionados con cantigas, con etimoloxías populares, que son sempre tremendamente enriquecedoras e interesantes, e a fraseoloxía que hai tamén alrededor dos nosos topónimos. Entrade aí e botadelle un vistazo. Ben, agora para rematar, gustaríame falarvos un pouquiño de, quería comentarvos tamén que esta aplicación que puxemos en marcha hai un ano e pico, pois ata agora ten sido un éxito. Quédame pouquiño tempo, non? Canto? Vale, bueno, pois nada, falovos de que a aplicación foi un éxito. A día de hoxe ata saiu no Luar, un día dedicaron todo un programa do Luar, foi o fío conductor de todo o programa, pero bueno, a día de hoxe temos máis de 2000 usuarios registrados, con un ano e pico de vida. Estes 2000 e pico usuarios meteron máis de 25.000 topónimos, e xa temos validados e corrixidos por parte da RAC máis de 18.000. Ben, o potencial didáctico normalizador da toponimia no ensino, que ao final era un pouco o obxectivo principal do que vos quería falar. Mirade, traballar ca toponimia no ensino é unha forma de aprender a lingua e a literatura popular. Grazas aos traballos de toponimia descubrimos moito vocabulario que ás veces ni sequera aparece nos dicionarios. Por exemplo, fixadevos aí nesa foto que para denominar unha fervenza temos todas as palabras: cenza, ficheira, freixa, ruxideiro, cachón, cachoeira, e todo iso descubrímoslo investigando na toponimia. É importante que fagades un traballo interxeracional cos vosos veciños, cos vosos avós, cos vosos pais. É un traballo integrador para todos, pero sobre todo para eles. É importante derrubar os muros das aulas, ver que se aprenden moitas cousas aí fora tamén, non só nos libros, tamén aí fora podemos aprender moitas cousas, sobre todo da vosa contorna. E é sobre todo moi importante que valoredes a sabedoría dos vosos avós, que lle transmitades ese sentimento de autoestima e de continuidade, dunha tradición ou dunha sabedoría que para eles foi tan importante. Así que preguntadelle aos vosos avós e ás vosas avós polas cousas de antes, que faredelos moi felices. É importante que coñezades a historia local, porque para saber onde queremos ir temos que saber onde vimos. Todo iso axúdanos a valorar o patrimonio. É importante que fomentedes o voso espírito investigador, e que creedes, que escribades en galego. Escoitando historias, ás veces escríbense historias boas. Esta Dolores Rodondo, gañadora do Premio Planeta,
escoitaba moitas historias de meigas cando viña a pasar os veranos coa súa avoa de Corme, e iso fixo a que fose escritora. Lóxicamente, as nosas historias son máis bonitas se as contamos na nosa lingua, na lingua que as viu nacer. Ela escribe en castelán, non? Ben, a toponimia ten un potencial didáctico impresionante porque hai moitas disciplinas do ensino, desde ciencias sociais, ciencias naturais, tecnoloxía, que se poden aprender traballando coa toponimia, non? E, sobre todo, moderniza a nosa lingua porque traballades coas novas tecnoloxías, e coas novas tecnoloxías en galego, vale? Esta aplicación está en galego, e toda a página web está en galego, e está desabrindo unha ventá ao mundo para dar a coñecer un cainte interesante aquí no Concello de Ames. Calquera turista que veña a visitar o Concello de Ames está desde ofrecendo unha información cultural a través da páxina que é moi interesante. Pero, sobre todo, os galegos somos un país emigrante e andamos polo mundo adiante, non? E eses galegos que marcharon daqui do Concello de Ames estádelos facendo un pouco máis felices cando lle ofrecedes a posibilidade de consultar toda a microtoponimia, toda a historia deste Concello a través dun só clic. Isto é unha historia real que vos vou contar moi rapidiño. Cando nos paralizaron o proxecto no ano 2011, mandoume unha carta unha señora de Argentina que descubrira este visor de topónimos. Ela era da Pobra de Tribes, ensinou o seu neto. Mandábanos unha carta dicíndonos que acabábamos de facer a muller máis feliz do mundo, porque despois de 60 anos sin poder volver á súa terra, ela andou cas cabras e coas ovellas na serra e vía de novo eses nomes que non se lle esqueceron en toda a súa vida. Entonces, todos os días o primeiro que facía cando se levantaba era encender o ordenador e visualizar todos eses nomes da serra, porque a devolvían unha viaxe virtual á súa terriña. Só por cousas como esta xa paga a pena facer este proxecto. E simplemente dúas cousiñas máis. Na sociedade a toponimia normaliza un pouco a lingua porque, fixadevos, é unha fonte de información moi interesante para nomear establecementos. Este é un restaurante dun amigo meu que todo o mundo decía que lle puxera un nome en inglés ou un nome tal, el puxo o Regueiro da Cova, que era o nome duns prados onde íamos el e eu cando éramos pequeniños coas vacas. É un nome tremendamente original que non se vai a repetir noutros establecementos que desgraciadamente se repiten moito, e por iso vai a xente igual e igual de feliz. Supoño que todos coñecedes as zocas de Elena Ferro, pois ela tamén utiliza topónimos para nomear esas zocas. Unha iniciativa fantástica, maravillosa, e oxalá moita xente lle puxerá as súas creacións topónimos ou microtopónimos. Os viños tamén, como sabedes, levan nomes das viñas moitas veces, e iso é unha forma tamén de salvagardar e de perpetuar. E últimamente tamén está moi de moda que os nenos se lle poñan nomes de topónimos, Xalo, Cíes, Ares, Iria Flavia, Antela, son nomes moi habituais que se están poñendo agora os nenos e que oxalá siga esa tendencia. Incluso para nomear grupos de pandereteiras utilizan topónimos, como é o caso das Tanxugueiras, e tamén están moi de moda últimamente os roteiros toponímicos. Seguro que moitos de vos lestes a Praia dos Afogados de Domingo Vilar, e Lois Vilar fai roteiros pola zona da costa de Baiona explicando os escenarios desta novela. É o mesmo que fai Xosé María Lema, un compañeiro do seminario da Real Academia, que publicou o libro de Boutina Bou. Ben, a ver, acabo con isto. Outro día falamos de outras cuestións, de lendas e tal, pero, bueno, hoxe quería concluir con esta reflexión. Nun momento no que parece que o galego cada vez o fala menos xente, que está en regresión, que a xente nova non vos interesades polas cuestións culturais e tal, pois eu despois de moitos anos dando charlas, tanto na campaña Toponimízate nos concellos como en moitos institutos, teño unha sensación bastante positiva. Eu vexo entusiasmo en moita xente nova por recuperar tradicións, por valorar as cousas de antes. Vexo compromiso pola nosa lingua, pola nosa cultura, moita xente nova, oxalá fose máis, desde logo. Vexo, sobre todo, a emoción da xente maior cando os novos vos interesades por as cousas que para eles foron tan importantes e porque recuperedes a toponimia. E, sobre todo, teño esperanza de que non sexamos esta xeración de galegos e galegas que temos ao noso alcance as novas tecnoloxías, que deixemos perder todo este legado cultural que chegou ata nós a través da oralidade despois de 20 séculos.
Así que, nada, grazas por escoitarme. Quedáronse moitas cousas no tinteiro, como sempre, porque un rolome como unha persiana, pero, nada, eu volverei outro día a falarvos do que significan os topónimos daqui de Ames ou o que faga falta, vale? Así que, moitas grazas. Alguna pregunta? Cantos topónimos consideras que se perderon en Ames? Cantos? Topónimos consideras que se perderon en Ames? Mira, no traballo de recolleita de Xosé Ramón recolleu 4.000 e pico. Aquí non houve concentración parcelaria, creo, vamos, que non houve concentración parcelaria, co cal non deberían haberse perdido tantos, pero si houve unha transformación dos modos de vida tradicionais importantes. Entón, non sei, é probable que a mellor 2.000 topónimos. Habería que coller o catastro de Marqués de Ensenada, valeirar os topónimos que habería no catastro de Marqués de Ensenada e ver cantos se conservan hoxe en día con respecto a eles. Pero, bueno, é probable que 2.000 ou por aí se perderan fácilmente. Quería preguntarche porque... Non te escoito moi ben. Quería preguntarche por que non poñedes lugares nos concellos onde a xente podría poñer topónimos en vez de unha página web que hai xente que son as anciás, que son os que máis coñecemento teñen da nosa terra, que o mellor non precisan un fillo, un familiar, ou xa o feito de registrarse fan que se boten atrás. Entón, por que nos concellos non poñen persoas onde digan onde están os topónimos que eles coñecen da súa terra e así rechealos rapidamente para perder a mínima toponimia posible? Vale, longa pregunta, Pois, mira, a ver, os recursos deste proxecto son moi limitados. Entón, unha maneira, digamos, barata de chegar a moita xente, de implicar a moita xente, sobre todo a xente nova, a todas as xeracións, xa vos dixen que o ideal é que vos implicarades vos, os vosos pais, os vosos avós, foi a través das novas tecnoloxías. Hoxe en día o que vos chama, sobre todo a xente nova, é a través das novas tecnoloxías. Cando tiñamos o proxecto de Toponimia de Galicia, ia unha persoa, un técnico, xuntábase con xente maior e ianlle dicindo os nomes e iba situando nunha fotografía aérea, pero era un proceso bastante custoso, bastante lento e tal. Deste xeito, coa aplicación, permitimos que haxa moita xente ao mesmo tempo traballando, é dicir, poden centos de persoas estar traballando ao mesmo tempo, non? Apelamos un pouco a vos, a xente nova, que sodes os que utilizades as novas tecnoloxías, porque a xente maior sabemos que lle custa máis. Apelamos un pouco a que vos lle preguntedes aos vosos avós por eses nomes, que vos xades esas persoas que os interroguedes, non? Unha por contribuir a salvagardar este patrimonio cultural e outra porque os ides facer moi felices vendo que vos interesades polas súas cousas. Oxalá houbera un equipo de lingüistas, de historiadores recorrendo toda Galicia preguntándolle á xente, porque iso significaría que en poucos anos poderíamos ter este proxecto feito, pero desgraciadamente as cousas non son así. Preguntade agora, que xa teño moito traballo para que me mandedes máis.
Veña, adiante. Escoitase, sí. Donde son eu, ou me considero eu, que Esteiro, unha vila de muros, ninguén Podes falar un poquinho máis alto que non te escoito moi ben. que de onde son eu, Esteiro, que é unha vila de Sí. muros, ninguén da zona utiliza o GPS para orientarse no mar. En cambio, orientase polo nome das pedras, as bateas e os accidentes. Tamén puntos onde soen estar os peixes. Por que dis que o GPS úsase en vez de os topónimos que os mariñeiros pensan? Se en non todos os lugares pasa eso, por que o dis? Sí, a ver, xeralizar sempre é malo. Sabemos que na pesca de baixura a xente que sai nunha jamela, pois lóxicamente non leva GPS ou non adoita levalo, non? E hai mariñeiros vellos que, pois seguro como os que ti me falas aí na ría de Muros, que se orientan polos nomes, polos topónimos, polos talasónimos tradicionais, non? Pero nos barcos un pouco grandes xa vai todo por GPS, por radar, e moita da xente que traballa de mariñeiro nos barcos non teñen nin coñecemento ningún dos nomes das pedras do mar, só os vellos mariñeiros. Os vellos mariñeiros, a mellor pode ser alguén novo, pode ser teus pais, ou a mellor a quen lle transmitiron esa tradición dos nomes e porque saen en pequenas embarcacións. Moitas grazas a todos, en particular a Vicente, e espero que disfrutaredes coa conferencia. Grazas a vos por convidarme. É un agasallo para min. Pois moitas grazas. Agora nos podemos dar abrazos, así que... Bueno, graciñas a todos.